Ola, no tutorial anterior falamos dos tipos de clima que hai en España, concretamente do oceánico, do mediterráneo e do continental. Hoxe tócanos falar do clima desértico ou semidesértico e seco, do clima de montaña e do clima subtropical. ¡Empezamos! A Terra é un planeta do sistema solar no que ten lugar a vida dos seres humanos, das plantas e dos animais. Antes de nada, debemos recordar que é o clima. O clima son o conxunto de fenómenos atmosféricos que son comúns nunha rexión durante un longo período de tempo, normalmente cada 10 anos. Non debemos confundilo co tempo atmosférico, xa que este son o conxunto de fenómenos climáticos, chuvia, vento, que se dan nun lugar e nun momento concreto. En España hai estes tipos de clima: oceánico, continental, mediterráneo, de montaña, subtropical e semidesértico. Aquí tes o mapa dos climas de España. Nesta segunda parte dos climas de España, trataremos dos climas seco ou semidesértico, de montaña e subtropical. Comezamos co clima semidesértico ou seco. Atopámolo no sueste da Península Ibérica, na zona lila, como vemos neste mapa. Abrangue Alacante, Murcia e Almería. As temperaturas son máis elevadas que no resto das zonas de clima mediterráneo, sendo a media anual de 20 grados. No verán poden alcanzar e superar os 45 grados. As precipitacións son pouquiñas todo o ano, cunha media anual de 300 litros por metro cadrado, aínda que chove máis no outono e no inverno. Imos co clima de montaña. Temos este clima nas zonas de montaña cunha altitude superior aos 1200 metros. Son a zona rosa do mapa. Este clima de montaña haino nos Pireneos, no sistema central, nas cordilleiras béticas e cordilleira cantábrica e en Tenerife. No clima de montaña e alta montaña, a medida que gañamos en altitude, baixan as temperaturas e aumentan as precipitacións.
As temperaturas neste clima, polo tanto, son baixas ou moi baixas no inverno e fresquiñas no verán. As precipitacións son habituais todo o ano, sendo normalmente en forma de neve no inverno, que é cando hai máis. Rematamos co clima subtropical. Atopamos este clima nas Illas Canarias, na que hai este tipo de clima subtropical grazas á súa proximidade co trópico de Cáncer. É a zona azul do mapa. As súas temperaturas son altas todo o ano, cunha media de 21 grados. Hai pouca diferenza entre unhas estacións e outras. Se falamos das precipitacións, neste clima son escasas, pero máis frecuentes no norte das illas. Lanzarote e Fuerteventura son as illas máis secas, por estar pretiño do continente africano. Ata aquí a clase de hoxe. E agora... tócache. Investiga. No tutorial anterior falamos das danas, pero en galego realmente teñen outro nome. Cal é? Chámanse dina ou dinas. D de depresión, A de illada, N de niveis e A de altos. Se queres, podes seguir investigando e explicarme se son o mesmo as dinas e a gota fría, e escribirmo abaixo nos comentarios. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!